Centos de boirenses camiñarán este domingo pola inclusión. A Asociación de Persoas con Autismo Barbantea organiza unha andaina que partirá ás 10:30 da mañá dende a Praza de Galicia para realizar un percorrido de 6 km polo Paseo do Río Breiro, o Paseo Marítimo de Barraña e o estuario do Río Coroño. Organizamos esta andaina, como repito, para celebrar as persoas autistas, celebrar a súa condición, darlle visibilidade, e dar a entender que non son persoas que haya que afastar, sino que haya que integrar na sociedade, darlle o seu lugar e aproveitar a riqueza a todos os aspectos que poden aportar na sociedade. A andaina ten un recorrido aproximadamente de 6 km, é moi sinxela, moi apta para sillas de rodas, carretos de meniños, pode participar calquera persoa, non hai ningún hándicap. O obxectivo deste evento é dar a coñecer o trastorno do espectro autista e favorecer a inclusión das persoas que presentan esta condición como parte activa e enriquecedora da sociedade. Temos que incluir e non excluir a todos estes nenos e nenas e maiores que non son sempre nenos e nenas os que teñen este tipo de problemas. Problemas que pode ter outra persona calquera e non temos que excluílos da sociedade, senón totalmente o contrario. E para iso, pois a través do deporte, que mellor maneira de facelo visible, non? O domingo con esta andaina que vamos a realizar, por suposto co Concello, que é a administración máis cercana, en este caso, para este tipo de persoas, este tipo de asociacións, non pode ser de outra maneira que estar aí e axudar no que podamos. Ademais, o Concello de Boiro colaboran con esta iniciativa numerosas empresas locais que quixeron aportar o seu grande area ante esta boa causa. Desde Barbantea queremos agradecer a todas as empresas que colaboraron con nós para facer posible esta pequena andaina, que non será a única, sino que faremos máis cousas para que a xente entenda que o autismo non é unha enfermidade, senón unha condición. A inscripción, que xa se pode realizar a través da web barbantea.org, é gratuíta. Os asistentes poderán realizar donativos e, se o desexan, nas huchas instaladas na asociación o propio día da andaina.